No programa de hoxe imos coñecer a unha institución que mantén viva a memoria do Concello das Pontes e a súa comarca, o Museo Etnográfico Monte Caxado. Este proxecto inicia a súa andaina no curso escolar 1984-85 no Colexio Público Monte Caxado das Pontes, que dá nome ao museo. Xorde dunha proposta plantexada polo mestre Xosé María López Ferro ao claustro de profesores para a creación dun museo etnográfico no centro educativo e contanos como se inspirou nun proxecto similar existente no colexio no que el daba clase na Capela. Foi un pouco casual que nacera no Colexio Monte Caxado. Eu estuvera destinado na Capela, estuve ali 2 anos, e ali xa tiña montado un museo etnográfico. Secundino, que era o director naquele entón, e hoxe é o presidente da asociación ali de Capela do museo, pois tiña montado o museo etnográfico nos corredores do centro. A min, de verdade, que foi unha idea que me encantou, pero, bueno, unha idea que tú metes aí na túa mente, pero non con ánimo de levála a cabo algún día. O que pasa que ás veces salta a chispa e colles esa idea a retomas, non? Que foi o que me aconteceu a mí. E plantexei no colexio a idea, fixos un claustro e a partir de aí naceu o Museo Etnográfico Monte Caxado, nos corredores tamén do Colexio Monte Caxado. O obxectivo do museo era recuperar obxectos da vida cotiá e que a veciñanza pontesa e galega empregou ao longo do tempo. E os primeiros fondos chegaron ao museo case por casualidade, como relata Xosé María López Ferro, grazas á súa sogra. A miña sogra vivía na Vilavella, Caridade, a Vilavella, os Armeiros, tiña unha finca ali e tiña unha cabana, expropiaron. E comentou-nos un día a muller e máis a mí se lle podíamos ir botar unha mão, que tiña que librar aquelo, que lle iban a coller a terra, en fin. Empezamos a sacar cousas da cabana e apareceron pezas relacionadas co liño, ca alá, e outras pezas máis de outras seccións. E dixen, sogra, que vai facer con isto? Entón dixo, bueno, queimar. E dixen, sogra, eu eso non o queime de momento. O que pasou, con moitísimas pezas nas zonas de expropiación, é dicir, a xente, se viña a vivir ao pobo, lógicamente non as iba a traer. E acabaron queimándose. Moitas das que están hoxe en día expostas no museo estarían queimadas se non se recollesen no seu momento. Este traballo levado a cabo por Xosé María no seu museo etnográfico comezou a espallarse pola vila e a propia veciñanza comezou a contactar con el para proporcionarlle pezas para ser recuperadas. Unha vez que a xente se enterou de que estábamos facendo, xa a xente mesma colaboraba, xa se decía, oye, teño isto, interese, tal. Despois había xente, eu tuve a suerte de que tiña un amigo, un compañero da infancia, da Nerez, en expropiación, entón, el mesmo tamén me axudou bastante, non, en este sentido. Zonas expropiadas, el máis ou menos controlaba, falaba ca xente, oye, eso podedelo donar ao museo en vez de queimalo, e tal. Entón, foi outro xeito. Desa, por exemplo, conseguimos que nos trouxera un hórreo que está ainda hoxe no Monte Caxado, algunhas pezas grandes de pedras de muiño. Foise salvando así un pouquiño, non moito, pero non tanto como quixéramos. Pero o Museo Etnográfico Monte Caxado non só se nutre de obxectos e apeiros antigos. Outra das inquedanzas de Xosé María era a recuperación de fotografías que representaban imaxes costumbristas e da vida cotiá de tempos pasados. Un traballo que continúa a día de hoxe, pero que comezou xa fai uns anos, mentres o museo estaba aínda nas instalacións do Colexio Monte Caxado. A ver, este traballo comeza aproximadamente nos 10 últimos anos que eu estuve no Monte Caxado. Entón, o que facíamos era solicitar fotografías aos familiares dos nenos, do alumnado, lógicamente, e despois nosas, e de veciños, a xente emprestaba. Eu, o que facía daquela, claro, non había escáner, non había foto de foto. Así foi como se empezou. Agora a xente sigue emprestando fotos desde que estamos aquí na nova sede, siguen emprestando fotos. Nosotros agora xa digitalizamos, de feito están digitalizadas, moitas delas están na página web da Fundación, onde se poden ver.
Nosotros o que facemos é pedir fotos, non as deixan, digitalizámolas, pedimos información, lóxicamente, porque moitas veces coñeces ou non coñeces, non sabes tampouco moitas veces a data máis ou menos en que foi feita, o acontecemento que representa, si xa se ve, pero bueno, a mellor se é unha festa familiar ou un motivo familiar, non sabes. Que acontece? Pois acontece que ás veces a xente nin se acorda, non? Xa hai a mellor algunhas que son antigas e non se acordan, ou incluso non se coñece a xente na que está. Aquí houve un fotógrafo que foi, bueno, a familia do Vila, Celidonio Vila primeiro, despois Julio e despois Manolo, que eran fillos de Celidonio. Moitas das fotos que temos eu penso que foron feitas por eles. Outro dos traballos acometidos por Xosé María dende o Museo Etnográfico foi a recollida e documentación de historias, contos e lendas locais, para tratar de deixar documentada por escrito toda esa sabedoría popular. Un traballo cada vez máis difícil, xa que, como el mesmo conta, a xente maior que atesouraba estes coñecementos está desaparecendo. Foise facendo sempre que se poido, lóxicamente, ainda teño algunhas pendientes, pero sí, vas falando coa xente, vas recollendo, porque todo isto pérdese, lóxicamente, cando a xente maior, digamos que unha fonte de sabiduría tremenda, non? E cando morren, lóxicamente, eso pérdese. Se non se transmite, pérdese. Xa digo, hai lendas recollidas, hai contos, hai refráns. Por exemplo, publicaronme un traballo en cadernos de fraseoloxía galega, de ditos e expresións, e iban refráns tamén, que eso tamén foi unha das cousas que recollín xa desde hai tempo. E despois as lendas, lóxicamente. A pesar de estar xubilado, Xosé María López Ferro ten moi arraigado o espírito docente. Tanto é así que cando máis desfruta é cando recibe aos visitantes no museo. O mestre, hasta que morre, sigue sendo mestre. E sobre todo cando veñen os colexios os nenos, non? E cando veñen visitas individuais, eu tamén trato de explicar. Sobre todo se non che coincide moita visita no momento, non? Se tes, 3, 4, 5 persoas, vas recorrendo e vas explicando. Porque, que pasa? Que hai moitas cousas que se non se explican, son descoñecidas, non? E despois que tú pasas a vista, a mellor, por un lugar e non te fixas. Por exemplo, aí hai unha pandereta feita cunha lata de sardiñas. Eso dá unha idea da imaginación da xente, non? A necesidade e a imaginación, un pouco ligadas. Quizáis se deba ao pasado como mestre de Xosé María López Ferro o feito de que unha gran parte do material exposto no Museo Etnográfico Monte Caxado estea relacionado coa escola. Hai bastantes libros, por exemplo, de escola, están os pupitres, están os mapas, a pizarra, o trípode dos mapas, en fin, hai moitísimos. Dende que comezou a súa andaina no ano 1984, o Museo Etnográfico Monte Caxado foi acumulando fondos en forma de obxectos, fotografías e documentos, ata tal punto que agora mesmo o espazo de exposición da súa ubicación actual na Praza da Igrexa faise pequeno. Aquí temos sobre unhas 4.000 pezas expostas, pero que a mellor entre documentos e pezas hai outras tantas que están almacenadas que por razóns de espacio, lóxicamente, non podemos expoñer. Sobre todo pezas grandes. Por exemplo, hai un torno de madeira, precioso de pedal. Hai unha máquina para cortar a verdura, grande tamén. Hai un armario de castaño precioso de cando a roupa iba colocada horizontalmente, de 2 pezas, ademais, precioso tamén. Non sei, hai moitísimas pezas, pero que pasa? Que o espacio xa non nos chega. Isto son a planta baixa e o primeiro andar, que é o que ten, e bueno, xa non hai máis posibilidades. Necesitábamos, a mellor, outros 2 edificios. Cando visitamos o museo, vemos moitas pezas en un estado óptimo de conservación, moi próximas a como estarían cando eran novas. Pero non chegan así ao museo. Antes de ser expostas, hai un fondo traballo de recuperación e restauración. As pezas están expostas, pero cando chas dan, moitas delas non están así. Por exemplo, este trípode dos mapas estaba todo apolillado. Houve que
recuperalo. Como recuperas? Pois primeiro unha limpeza a fondo, despois pois insertando en cada furado un anticarcomas destos, un antipolilla, despois, pois, bueno, tratando de tapar esos buratos e despois un barniz un pouco, digamos, mate, non? Que non brille, para que non se vexa novo. Podería pensarse que detrás deste traballo de recuperación, restauración e divulgación levado a cabo polo Museo Etnográfico Monte Caxado hai un numeroso equipo humano dedicado íntegramente a estas tarefas, pero nada máis lonxe da realidade, xa que é o propio Xosé María quen se dedica prácticamente de forma exclusiva a estas funcións. Eu moitas veces teño que desplazar a buscar pezas. Cando as traes, telas que limpar. E despois, se necesitan restauración, hai que ir restaurándoas. Eu teño ali onde teño o taller, agora mesmo, a muller xa reñe comigo, porque aquelo xa non parece un taller, parece un almacén de cousas vellas, de trastos vellos, non? Xa non hai posibilidade casi de entrar no taller. Pero, bueno, a poucos, e cando teño tempo vou non facendo. Despois de tantos anos, foron miles de pezas e obxectos os que pasaron polas mans de Xosé María, e de entre todos eles, sempre hai algúns que teñen un valor especial. Agora mesmo, acórdome do baúl, que foi unha das pezas que máis tempo me levou. Despois, bueno, o tear tamén, montalo levou o seu tempo, gracias a unha señora, a señora Josefa, que debía ter 83, 84 anos, cando esa montónolo no colexo, os puxo a funcionar. Entón, pois, bueno, estas cousas son as que che quedan gravadas, non? A colaboración da xente, a boa disposición para axudarche tamén. Detrás de cada peza exposta no Museo Etnográfico Monte Caxado hai unha historia. A súa orixe, as mans pola que pasou, todo isto tamén forma parte do traballo de recuperación de Xosé María. Tú, cando vas recollendo pezas, tamén recolles, a veces, pois, a historia da peza. Cando ven a xente aquí ao museo, eu non só lle digo para que a peza, sino, a mellor, hai algunhas que lle podes contar algo da historia. Por exemplo, hai un reloxo aí, a esfera do reloxo, que é a que estaba antigamente na fachada bella da igrexa daqui. E ten unha historia detrás, unha historia que recolleu un sacerdote que houve aquí nas Pontes. No ano 1900, o Concello de Vilalba cambioulle o Concello das Pontes o reloxo por 100 fanecas de trigo, nun ano de mala colleita en Vilalba. Despois expuxérono na fachada da igrexa porque o Concello era aquela casa que hai ali enfrente, a casa de Román, ali era Concello, cárcere e xuzgado, e non se adaptaba. Entón, puxérono no que era a bella fachada da igrexa. Esta igrexa tiña un muro por diante, no 65 tiran ese muro e amplían. A fachada esta é nova. Desde onde está o campanario ata a parte de diante, a ampliación que fixeron. Sacaron o reloxo, trataron de leválo a un reloxeiro para que se adaptase, pero non se adaptou. O único que se salvou foi a esfera, que é a que temos exposta aí nas escaleiras. O sea, ten unha historia detrás, non? Así, os obxectos e fotografías que forman parte do museo contan historias. Pequenas historias que, xuntas, conforman a historia, en maiúsculas, dunha vila como As Pontes, e dunha época que, grazas ao traballo de Xosé María López Ferro e ao Museo Etnográfico Monte Caxado, non só non quedou no esquecemento, senón que, a día de hoxe, está máis viva ca nunca. É que tú vas recollendo cousiñas, e despois con eso, que dentro da historia, tú cando falas de historia en xeral, pero é que hai pequenas historias que fan as grandes historias, por decirlo de alguma forma. Eu teño algunha recollida moi bonita, pasa que non se pode publicar porque é privada, pero se se pudera publicar, sí serían unhas historias moi bonitas.